Televisión para o 28 de abril de 2016. Hola a todos, somos Sara e Mais Andrea, antigas alumnas que vimos de visita e aproveitamos para darvos a previsión do tempo dende o CPI Conde de Fenosa, en Ares. Ainda que esteamos baixo a influencia do anticiclón que leva con nós dende a última semana, teremos nubes e claros de cara ao fin de semana, como podemos observar nos mapas. No vídeo vedes como o anticiclón provoca que na nosa costa teñamos este vento do nordés tan característico da nosa zona cando temos anticiclón. Ademais, vemos como xira o aire no sentido das agullas do reloxo nos anticiclóns e no sentido contrario nas borrascas. En canto ás temperaturas, teremos mínimas baixas, en torno aos 5 grados, e máximas en torno aos 16. Ata o sábado. E as predicións para o domingo varían dentro dos 16 de AM tiempo.com aos 20 de Meteo Galicia. En canto ás mareas, non chegan a 1,5 metros tendo as preamares ás 9 da mañá e ás 9 e cuarto da tarde, como podemos observar na imaxe. Son tan baixas porque estamos moi cerca do cuarto crecente, cando temos a lúa nova ou chea e cando temos as mareas maiores, como vedes na imaxe. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, tiempo.com, AM, tablademareas.com, EarthNullSchool.net e MeteoFeed. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos cun refrán deste abril que se nos vai. Abril que non chove, deixa o labrego pobre. Este abril choveu e agora vai bo tempo. Non olvidedes suscribiros ao noso canle de YouTube. E se queredes, aos nosos datos actualizados, baixaros a aplicación Ares Meteo de Play Store, como podedes ver aí. Boa fin de semana.